Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos dende Canarias Baixas nos estudios centrais en Ribadumia. Empeza hoxe unha nova edición do programa Falemos. Estaremos unha nova temporada que nos levará hasta lá o mes de xuño. E hoxe estará connosco o novo alcalde dende fai un par de meses, dende agosto, no Concello de Noia. Tras unha moción de censura, o Partido Socialista retoma o control do Concello de Noia. Francisco Pérez estará connosco para analizar non só a situación do Concello, sino cal é o seu proxecto hasta que nos leve hasta as eleccións no ano en maio do ano 27. Estará connosco tamén o presidente da Asociación Galega de Depuradores de Moluscos, Roberto Fariña. Entre outras cosas, se acaba de aprobar a lei do litoral, que é tan importante non só para todo o sector do mar e tamén para, lóxicamente, eles como operadores neste tema, sino para o resto de Galicia, porque abarca todos os 86 concellos que teñen parte e conviven na costa, pois, lóxicamente, lle afecta a todos eles esta normativa que é a primeira lei de costas que se aproba nunha comunidade autónoma que é Galicia e que acaba de entrar en vigor o pasado mes de xullo, o 1 de xullo. E abrimos este turno de entrevistas e de análisis falando dunha das preocupacións que teñen moitos dos veciños de Caldas de Reis e de Portas por un proxecto sobre unha variante, a chamada variante oeste e a conexión co porto de Vilagarcía, que preocupa a moitos e que, lóxicamente, están tendo non só manifestacións, sino alegacións, e que hoxe é noticia porque onte se aprobaba por unanimidade das forzas políticas, digamos que unha proposta. Hoxe se presentaron 3.800, creo que, alegacións na subdelegación do Goberno, na Diputación e tamén na demarcación de carteras, e falaremos de todo isto, máis de outras moitas cousas, co alcalde de Caldas de Reis, ao que lle damos a benvida, Jacobo Pérez. Benvido, moi boa noite. Ben hallado, boa noite. Boa noite. Antes de meternos a fondo, quería e nos gustaría facer unha serie de preguntas a xeito moi breve, a nivel de titulares ou así. Como definiría, se tuvera que invitar aos veciños ou digamos que aos telespectadores que nos están vendo de todas as comarcas de Muros, Barbanza, Muros Noia, Barbanza ou Pontevedra, a nivel turístico, visitar Caldas? Como definiría Caldas? Pois Caldas é un paraíso natural, cheo de historia e de patrimonio cultural que é digno de coñecer por un mesmo. Podemos decir que Caldas é unha vila que ten, digamos que, dúas almas, a turística e a comercial industrial. Vostede con cal se atopa mellor ou a cal lle arrima máis o ombreiro? Cas dúas, porque ao final unha cousa vai ca outra, non? É dicir, Caldas dende sempre foi unha vila moi acolledora, unha vila, de feito, dai ben o seu propio nome, non? É dicir, os reis viñan a Caldas polas súas augas quentes e demais, e dende aquel momento, pois, lóxicamente, síguese con esa tradición, lóxicamente incrementada agora co tirón do Camiño de Santiago, dos peregrinos, pero unha cousa vai parella ca outra, non podemos... Se complementan moito. E cando a vostede o paran os veciños pola rúa, que lle din? Reclamación ou siga pa diante, faino ben, ou hai de todo? Pois as dúas cousas, é unha parte boa, é dicir, no bo sentido que tamén se poidan reclamar porque entenden que teñen que facer así, pero, bueno, lóxicamente sí que se está notando un cambio e sí que se está notando ese impulso novo que trouxemos, que quixemos traer, e tamén nos lo están agradecendo, valorando positivamente, o cual a nos dá máis forza para seguir. O turismo deixa cartos, pero tamén exixe servizos, non? Moitos. Como se complementa, como se fai, como se gestiona desde a administración? Pois, vamos a ver, é complexo no sentido de que o turismo, lóxicamente, deixa moitos cartos, porque se estamos falando de que oficialmente, por parte de Cultura, pasan 120, 130 mil peregrinos todos os anos, máis outros turistas que veñen, máis outros moitos peregrinos que non acaban collendo a Compostelana, cual estamos falando de moitísima xente que pasa por Caldas, que cena, que come, que desayuna e que durme. Entón, son moitos cartos que quedan. E unha gran ventaxa que temos en Caldas a día de hoxe é que quen está explotando eso non son axentes externos, son os propios veciños que eso, pois queda aí. Se foramos un país, ou se estuveran falando como países independentes, a cantidad de divisa estranxeira que está entrando en Caldas, pois é moita, e notase na vila tamén.
A día de hoxe, se tuvera que decir unha aldea, unha parroquia, unha zona ou un barrio de Caldas que teña unha prioridade por algo, vénselle algo á cabeza ou non? Que tuvera unha necesidade máis primordial? Moitas. Moitas, algunhas, é dicir, todas teñen algunha carencia, evidentemente, porque nunca un proxecto como que queremos ambicioso nunca se completa, pero bueno, si, por exemplo, a zona da carreira, pois é unha zona que hoxe por hoxe o que é a rodadura, é a que en peor estado está do casco urbano. En Godos, por exemplo, podemos estar falando de que a parroquia donde menos saneamento por habitante hai. É dicir, si hai, pero xa digo, en cada unha seguramente, se esa pregunta en vez de facer a mí, faz a 9.800 veciños, cada un dirache que a súa é que é que, pero está, seguramente os mesmos digan que a que mellor está do veciño, que tamén se ve en algún momento danificado, non? Bueno, pois entramos xa máis a fondo e para que se, digamos que os veciños teñan a información de último minuto, última hora. Onte foron ratificadas por unanimidade, como decía na presentación, as alegacións do Concello de Caldas sobre a variante e o acceso ao porto, e esta mañán se entregaban esas alegacións, unhas 3.800 ou máis, digamos que a que o digan vostedes. Ademais, demos información no informativo anterior a este programa, donde tanto vostede como alcalde, como os voceiros do Partido Popular e do BNG, pois, lóxicamente, axudaron e acompañaron os representantes das plataformas nestas reivindicacións. Cal é o minuto e o resultado, se tuveramos que resumir a situación e as preocupacións que teñen os veciños sobre o proxecto da variante? Ben, pois agora mesmo demos un pasiño máis esta mañán, como dicimos, en conseguir eso que ansiamos e que pedimos, que pode ser reducir en tres cuestións que levamos pelexando duro dende mediados de xullo, que saleu este estudio, que se fixo público este estudio, e que nós tamén coñecemos ese estudio, que ven sendo, pois, en primeiro lugar, a anular estas alternativas, anular este estudio tal e como ben dado, con esta orden de estudio na que se vincula a variante oeste de Caldas de Reis, totalmente necesaria e precisa para unha boa circulación da 640, e demandada desde fai moitísimo tempo, desvinculala do outro estudio que ven aparellado, porque ao final é variante Caldas e acceso. Entón, esa suma a nós non nos gusta, non nos convence, aos veciños tampouco, porque realmente é o que está facendo máis dano todavía a situación en Caldas, non? Unha vez que se desvinculen eses dous proxectos, por un lado, deberíamos nos centrar en facer unha orde de estudio real sobre a variante de Caldas, que non é outra, en canto ao DIN, ademais, os informes da policía local e demais, que eles mesmos, o problema está no casco urbano de Caldas, é dicir, nos vehículos que van de oeste a este, de Vilagarcía hacia Cuntis, Estrada, Silleda, Lalín, neses 200 metros ou 300 metros de casco urbano, non? Co cual, isto solvéntase cunha estrada que una as Veigas de Almorzar, a Nacional 640, ca Nacional 550, a altura aproximadamente da variante que xa sale polo leste, cara ao norte, cara Cuntis e despois cara a Carracedo, non? Eso por un lado. Por outro lado, ese anel cérrase no momento na que a AP9, a peaxe que hai entre Sallar e Carracedo, sexa gratis. Somos a única localidade que ten entrada e saída de autopista na que pagamos por utilizala, entre comillas, como variante. En Pontevedra podes coller a autopista na AP9 á altura do Parque de Bombeiros, da estación de Bombeiros, salir en Salcedo, en Vigo, desde o centro de Vigo chegas ao aeroporto, Santiago tes 3 ou 4 salidas que fan de variante, e incluso na Coruña, a Coruña Carral, que son dous concellos distintos, é completamente gratis. Nos temos 6 conexión de Carracedo con dirección a Santiago posible, xa está. Xusto. Ese completaría todo. A liberación da peaxe, cando menos, xa debería ser toda gratis para todos, que non é algo que sexa novedoso, que reivindiquemos, pero cando menos, no noso tramo, ese agravio comparativo, mátanos, e máis que ese nudo en Carracedo teña entrada e saída tamén para os que veñen e van cara ao norte, porque así moita xente que veña de Cuntis non ten que cruzar todo Caldas, ir a Sallar para coller a autopista. E despois, unha vez resolto o problema da 640... Sería unha boa circunvalación. Nós entendemos que a circunvalación que... E a máis está feita, porque o tramo do norte está feito sin afeccións para vivendas, sin afeccións para ningún veciño, e no que, ademais, xa no 2007-2008, este Concello, ainda eu non estaba, pero
este Concello, con 4 partidos naquele momento, chegou a proposta por unanimidade que habría que valorar tamén Portas. Ca mesmo consenso, co cual debería de ser estudiado moi a fondo e non ser olvidado nun caixón, porque sí. A partir de aí, o acceso ao Porto de Vila García verase, porque tamén están falando de que, bueno, é un proxecto de para 20, 25, 30 anos, verase todas as infraestructuras que faltan por facer, por exemplo, o enlace Bayón-Meis, que nese momento o Porto de Vila García se queda conectado ca P9 tamén. Entón, bueno, digamos que non hai por que destrozar antes de tempo ningunha parroquia, neste caso de Caldas, que é o que teño que defender, evidentemente. Claro, os veciños preocupados e as respostas non só en manifestacións dos veciños, non só que veña, digamos, que o líder do Partido Socialista a Caldas e se poña de acordo, sino que o Partido Socialista tamén ten, e o Partido Popular tamén ten, e o BNG tamén ten diputados en Madrid, e habrá que están facendo, digamos, que os partidos representados no Concello de Caldas en Madrid. Vamos a ver, eu constame, porque saleu onte no pleno, que o Partido Popular, de feito, saleu unha moción aprobada tamén por unanimidade na Diputación de Pontevedra. Eles manifestaron que isto iba a ir en crecendo, non? É dicir, primeiro na Diputación, no Parlamento, e depois chegaría a Madrid. Nós, lóxicamente, estamos nunha situación diferente, estamos gobernando en Madrid, e a partir de aí nós o que estamos é, unha vez que presentamos alegacións, xa empezamos o proceso seguinte, que é chegar ao Ministerio, chegar ao Director Xeral de Carreteras, chegar ao Óscar Puente e explicarlle co corazón na man o sentimento que teñen todos os veciños e veciñas de Caldas de Reis, porque ao final non olvidemos que de 8 parroquias rurais que temos, 5 están afectadas por estes estudios. Entendendo, como ti acabas de entender, e calquer espectador que nos este vendo pode entender o que acabamos de falar deste anel, que non só beneficia e mellora a mobilidade en Caldas de todos os que pasan por Caldas, porque ao final, como cabeza de comarca, estamos preocupados tamén polo entorno, pero que ademais cun proxecto que vai costar menos do que costa o estudio que está feito. O proposto. Entón, pensamos que é blanco en botella, non? É dicir, quedamos mellor, temos máis servicios e ao Estado vai lle costar menos. E socialmente, que é o que nos importa, a veciñanza de Caldas vai no recibir moitísimo mellor. O delegado de Goberno, vostedes tiveron reunións en Coruña co delegado de Goberno, co señor Blanco. Bueno, cal son as impresións do alcalde de Caldas sobre o compromiso das autoridades superiores, digamos que, para salir de esta rotonda? Vamos a ver, hai unha diferencia grande entre o que é a parte técnica e a parte política, non? A parte técnica fixe un estudio, digamos que, entre comillas, dano por válido todo. A parte política entende a situación e entenden a situación que lle trasladaron os veciños, porque o subdelegado atendeume a mí, o delegado atendeume a mí, pero iba acompañado polos representantes das plataformas. Co cual, foinos, entre comillas, indicando e dicindo, bueno, se hai unha protesta, lóxicamente, son un traballador do goberno, non queremos tampouco que isto sexa un problema. Se vamos a invertir 80 millóns de euros para crear un problema novo, ao mellor hai que recapacitar e darlle volta á situación. E daí veñen estas alegacións que acabamos de presentar, nas que se pide reducir ese ámbito de estudio, eses 2 estudios independientes. Agora, unha vez presentadas as alegacións, que así o falaramos naquela reunión, volveremos a pedir unha reunión tanto co delegado para tratar de explicarlles, como dicía, e tratar de coordinar esa reunión en Madrid canto antes. As alegacións son o máis técnicas posibles, non? E técnicamente posibles, non? Sí, as alegacións conxugan un pouquiño a parte técnica coa parte social, de corazón, ambiental e demais. Estamos falando de que en todas as parroquias, non quero nombrar a ninguna porque pode parecer que teño, pero en todas as parroquias, que unha nacional pasa a ser unha vía de alta capacidade vallada, con vías de servicio e demais, estamos rompendo unha parroquia por completo, porque hoxe por hoxe hai, visualizando, a casa dun pai e dun fillo están nada máis que cruzando a carretera, de outra forma, para ir dunha a outra, vas ter que ir por unha vía de servicio 2 ou 3 kilómetros para dar a volta. E hai algunha en concreto, ou casi todas, que no momento no que esas afeccións que crea ademais esa nova estrada dificultan moito que algunhas das vivendas que se teñen que desfacer cando se fai unha obra destas se poidan volver a construir nesa parroquia.
cual estamos condenando o futuro do rural de Caldas. E iso é algo que non podemos consentir. Claro. A parte política, digamos que está a favor. A parte técnica, polo que transmite algún ou representante das plataformas hoxe, na Delegación de Carreteras en Pontevedra non é positiva. Vamos a ver, hoxe na demarcación de carreteras, efectivamente, hoxe entregáronse, como ben dicías, cerca de 3.800 alegacións. Constame que se van a entregar algunha máis, co cual vamos a estar en 4.000 nesta ocasión, cando xa se entregaron 3.000 e pico en setembro. Na demarcación de carreteras hubo ali algún pequeno problema en canto a se recollían ou non se recollían as alegacións unha a unha de máis. Hubo un intercambio de palabras entre algún técnico e representante da plataforma na que eu e algún outro membro da corporación estábamos. Eu creo que a parte técnica non distingue cando ya hai que poñer un pouco de corazón ás cousas ou cando non hai que poñelas. Entonces eu creo que aí, bueno, foi unha circunstancia que pasou. Espero que quede nunha anécdota que non vai a máis, pero sí que se creou un descontento lóxicamente porque hai xente que se está xogando moito nesto, entre outras cousas, as súas casas, o seu modo de vida e a súa propia aldea, parroquia ou a vila inteira, non? Os despachos está moi ben, pero... Exactamente, iso é o que hai que ter un pouco de tacto tamén, porque ao final estamos cunha cousa moi susceptible para a xente, non? Esta semana é importante para Caldas, non? Vai haber unha boa inauguración este sábado? Esperamos que sí, levamos moito tempo esperando e traballando para que así sexa. Falamos evidentemente do Fogar do Maior, non? Das novas instalacións do Fogar do Maior, é unha demanda que todos os nosos maiores nos facían. Sí, vai ser unha aposta de largo como digna do que merece Caldas e todos os caldenses, non? Unha bella demanda e tamén unha bella promesa, non? Sí. Unha bella promesa. Caldas, axude a definir un pouquiño, máis ou menos 10.000 habitantes. 10.000 habitantes, 3.600 personas de máis de 60 anos. Eso é un porcentaxe moi importante. Estamos falando de que hai 10.000, 3.600, un 36%, tendo en conta que ademais vai seguir crecendo. Sí, non? A demografía marca o Estado é como é, en todo o Estado me refiero, e aquí non é unha excepción, é dicir, estamos dentro do que estamos. Nós, unha cousa que sempre queremos ou quixemos, é dicir, é unha bella demanda porque fai 20 anos alguén empezou con este servicio do Fogar do Maior. Durante 20 anos isto foi crecendo. Estamos falando de que temos 19 actividades para todos os nosos maiores, este ano máis que o ano pasado, máis inscricións que o ano pasado, 19 actividades completamente gratuitas. De modo que moitos dos nosos maiores, gracias á alfabetización digital ou as tecnoloxías en telecomunicacións, nas redes sociais e demais, estamos ou queremos axudar a que poidan recuperar ese contacto que teñen o mellor pois con algún irmán, con algún tío, con algún fillo que está no estranxeiro, con algún neto que non pode ver. Pero tamén estamos intentando con estas actividades a través da escola de espalda, de memoria, da estimulación cognitiva, que esa xente se sinta máis nova cada vez, é dicir, un envellecemento activo. Por qué? Porque ao final o que queremos é que esa xente que tanto traballou por nós, os nosos maiores, que tanto fixeron por nós, é o que temos para poderlle devolver un pouco de todo ese cariño que eles nos deron a nós, non? Que melloren esa calidade de vida para nós é fundamental. E incluso, agora mesmo, que nos lo vai permitir pasar de un espazo de 100 metros a un de 900, creamos un espacio no que xa non só as persoas que van ás actividades, que o mellor se teñen unhas 9 a outras 12 poden estar ali esperando, senón que todos eses maiores de Caldas, que por desgraza hai moitos que se sinten sós, a pesar de que viven acompañados, pero que se sinten sós, teñan un espacio en común donde poidan ir, donde poidan ter un espazo de lecer, donde poidan seguir mantendo esas relacións cas persoas, porque é fundamental. Eu vivo onde vivo nunha aldea, é fundamental que calquer persona maior evite e teña ferramentas para non encerrarse na súa casa e convertirse no que se suele dicir nun vello abandonado nun rincón. Todo o contrario, nós o que temos é que pelexar por todo isto e con esta ferramenta do Fogar do Maior
pois é o que pretendemos, non? Son actividades gratuitas, Completamente. si quere de unha pincelada máis no sentido de os horarios que vai estar aberto, Sí. si vai haber cuota ou non para os usuarios, vale? Sí, as actividades son completamente Si hai que gratuitas. registrarse, Sí, entendo que sí. eso sí, hubo periodo, ahora xa está pechado, evidentemente, durante o mes de a primeira semana de outubro, foron as inscricións, porque lóxicamente hai que montar os grupos en función de tamén das distintas disponibilidades e capacidades de cada un, non é o mesmo que empeza que o que leva ese tempo. Xuntos non. Exactamente. E xa digo que dende natación ata ximnasia, memoria e demais, vai estar desde as 10 hasta as 2 e despois pola tarde tamén. A maiores, gracias a ter este centro que nos permite que os fines de semana tamén de 5:30 a 7:30 vai estar aberto para que tamén dar esa cobertura no fin de semana que ao mellor non tiñamos tanta actividade, pero bueno, lóxicamente este espazo pois nos permite nos mellora todo eso. En canto da bella demanda que dicías ao principio, é unha bella promesa tamén, nos levamos un ano, conseguimos. Xa. Tiña que dicilo. Non, enhoraboa, pero antes de vostede hubo compañeiros. Xa digo, fixeron crecer moito porque isto, ao final, estamos falando de 19 actividades que xa lle gustaría a moitas grandes vilas da nosa comunidade ter un servicio como este. Claro, no, e foi complexo tamén conseguir un local, bueno, sí, todas esas historias. Vámonos un pouquiño máis, digamos que o tema industrial do que falábamos antes, Parque Empresarial de Paradela Carracedo. Minuto de resultado, como está o proxecto? Pois agora mesmo estáse redactando por parte de Zona Franca, estáse redactando o borrador do convenio que sería preciso firmar para empezar a traballar en serio xa, en botar a andar o proxecto. Houve unha última reunión a semana pasada con aqueles empresarios que fai uns cuantos anos tamén foron os impulsores de que este proxecto fora adiante, que pasado o tempo reconoceron que eles non tiñan o pulmón que era preciso para poñer a andar 800 e pico mil metros cuadrados, e explicóuselle que, lóxicamente, según o pexón, habría que facer algún cambio e habría que facer en dúas fases, primeiro 392.000 metros cuadrados, a partir de que eses 392.000 metros estén consolidados nun 67%, automáticamente desbloqueamos os outros 400.000 metros. Deste xeito, podémoslo facer directamente todo vía pleno, non dependemos de ninguén para leválo a cabo, máis que de Zona Franca, que ao final veñen cun desembolso moi importante. Estamos falando de que para a primeira fase estamos falando de en torno a 20-25 millóns de euros, cual sería moi conveniente, e bueno, eu creo que nun proxecto, nun traballo moi ambicioso, pois estaríamos lle dando cabida e salida ao futuro dos próximos 40-50 anos de Caldas de Reis, non? Que necesita moito, non? E que benvido sea, porque axudaría, digamos que a nova variante e a conexión co Porto axudaría a solventar os problemas que ten Veigas de Almorcer. Depende como fagan, sí. Depende como se faga, sí. Foi algo que se comentou tamén cas plataformas na delegación de goberno, e unha vez que se vai facer unha inversión dese calado de 80 millóns ou de 60, ou do que finalmente resulte, un pouco o que se lle dicía era que non poden esquecer que aí hai un PEIZ que non ven aprobado polo propio Ministerio, e que unha vez que van facer esa inversión, que cando menos debería de quedar solventado tamén ese asunto. Claro. Hai distintos modos, hai distintas tal, que técnicamente teñen que ter en conta e poden facer. É unha vía. É unha vía, pode ser unha vía, pode ser utilizar como ferramenta para eso. O mesmo que decimos que este novo polígono tido en conta, que estamos falando de que un polígono novo, un desarrollo, pode levar 3 ou 4 anos, ou 5, pero se temos en conta este novo polígono, a variante esta da que estamos falando, do acceso ao Porto de Vila García, pódese modificar tamén tendo en conta isto e xa non afecta a ningún núcleo, como algunha proposta que fixo algún veciño, e así se trasladou tamén a través das alegacións ao Ministerio. Entón, claro, todo cambia sustancialmente se estes proxectos tan ambiciosos van adiante, non? Colexios e Instituto, como andamos de problemas e de solucións? Pois no Instituto as obras se están traballando, están en marcha, há un retraso lóxico como en calquera obra de gran calado,
Pola parte nosa, temos pendente de contratar o que é a modificación do pexón para facer ese vial que se nos pedía e que se nos comprometemos. Temos agora mesmo, dende fai un mes que o asesor xurídico sacou plaza no outro lado, estamos un pouco parados na parte urbanística. Tan pronto se incorpore el ou quen o sustituya será o primeiro que se faga. E despois, en canto ao colexio, pois estáse tamén acometendo obras no comedor do Alfonso VII, para esas melloras que se viñan tamén demandando de fai moitísimos anos. Estamos vendo que hai algunha discrepancia que outra, algunha deficiencia que se pode ser mellorada, estamos traballando nela tamén, para que quede todo acondicionado como ten que quedar. Son as obras que está facendo a Consellería. Para colmo dos colmos, pois o problema volve a estar principalmente no Colexio de San Clemente. No Colexio San Clemente, quen ganou a licitación das melloras de un entorno de 400.000 euros, que sería a reforma prácticamente da planta superior, pois unha semana, 10 días despois de gañar o concurso, dou en quiebra o concurso de acreedores. Non entendemos moi ben, pero bueno, tampouco entramos a valoralo porque non temos información. Como podes gañar un concurso e 15 días despois porque ao final a solvencia económica tens que demostrar de alguma maneira. Pero bueno, e máis alá deso, o problema foi que ao pechar dun día para outro, pois bueno, quedaron portas sen tapiar, quedaron sin calefacción, quedaron sin instalación eléctrica. Bueno, parece ser, eu falei esta mañá tamén con algún profesor, que sí que están traballando estes días, non hai clase, pero aproveitaron tamén para estar traballando e polo menos facer os remendos necesarios para que, mentres non se licite novamente a obra, que levará un tempo, que os rapaces cando menos teñan luz, calefacción e demais. Como está o tema do asilo? Xa de xeito breve porque estamos fora de tempo, señor Pérez. O tema do asilo pois está en que o que é a provincial da congregación, que son de Santiago, manifestaron e fixeron un escrito dicindo que creen que debido á falta de vocación non teñen capacidade para seguir dando a calidade de servicio que están dando. Nós entendemos que eso non é certo, porque ao final hai 36 persoas traballando que non son xa religiosas, co cual non é vinculante que haxa máis ou menos vocación para que a calidade dos servicios sexa. Unha vez que nos lo trasladan, ante a preocupación de varias traballadoras que así nos lo manifestaron, fixemos unha reunión para explicar o que había. Non queríamos que houbera ningún doble rasero con isto. A nos lo transmiten, é público, notorio, e temos que comentalo. Estamos pois cos técnicos do Concello estudiando que pasos habría que dar, preparando xa unha seguinte reunión ca provincial, entre outras cousas, para tratar de que sigan funcionando como están funcionando. Solventar o tema. Camiño portugués son 20 segundos. Perfecto, moita xente e digamos que reparacións, mantemento, todo eso... Falta, en ese é unha eiva que sí que temos, no sentido de que ao final non se poden acometer unhas obras que garantan un mantemento de verdad. Bueno, estamos aí ca Consellería todos os meses pelexando para que fagan os mantementos que temos que facer, porque ao final hai xente que vive tamén no camiño. E que o usa, non só os peregrinos. Correcto, non só os peregrinos. Señor Pérez, última oportunidade para decir o que vostede quero que eu non lle preguntei, de xeito moi breve porque estamos fora de tempo. Sí, nada, simplemente, en canto volvendo ao primeiro punto, que penso que é o máis destacable de hoxe, destes días e de todo este ano. O verán foi complicado. Moito, pero sí que o que queremos, eu en primeira persona, o que dicía antes, agradecerlle sobre todo a todas as plataformas, a todos os veciños que se teñan constituído, que se teñan mantido unidos, porque era moi fácil caer na dúda de eu salvo a mí e que vaya por outro lado. Eso, mantuvernos unidos, eso creo que foi algo fundamental para chegar a este punto, con unhas alegacións aprobadas unánimemente. E tamén, lóxicamente, agradecer pois os outros partidos da corporación, que ao final tamén, con altura de miras, pois deixamos entre todos esas diferencias evidentes que temos que ter, se non estaríamos todos no mesmo partido, no mesmo proxecto, pero que ante as necesidades e a defensa da veciñanza de Caldas subemos manter esa altura de miras e unirnos para defenderlo. Pois que salga ben e que ese proxecto, acabe sendo
o que queren os veciños e o que, lóxicamente, plantexa o Concello de xeito unánime. Un placer contar con vostede nesta edición. Hasta unha vindeira ocasión, e agradecemos moito e lle damos a boa noite. Moitísimas gracias a vos e cando queirades, xa sabedes. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadores. Volvemos e recibimos a Roberto Fariña, presidente da Asociación Galega de Depuradores, para analizar e en profundidade a lei do litoral. Non o perdan, moi importante. Hasta ahora mismo.